Ola, benvidos un día máis a esta sección de entrevistas de Atlántico TV. Os imos a falar de literatura e para iso temos a Cristina Pato. Ola, benvida, moitísimas grazas por estar con nós. Pois gracias a vos e gracias a ti, Ana. Bueno, ves a falarnos da tua novela Fora de Foco, non? Contanos un pouco porque é unha novela que ten moitas lembranzas a tua propia vida, non? Bueno, para os de fora, os que te seguimos un pouco, unha galega en Nova York, nun mundo artístico. Si, comparto moito coas dúas protagonistas, non? Para poñer as cousas un pouco en situación, pois Fora de Foco, unha novela sobre unha fotógrafa que no mellor momento da súa carreira decide deixar a súa profesión, desaparecer por completo e destruir toda a súa obra pasada. E a novela está narrada a través da voz dunha xornalista que se atopa un pouco de súpeto ca obra de Basil Cancela, que é esta fotógrafa, e decide pois intentar responder as preguntas que ela ten, non sobre que o que leva a unha persoa a tomar unha decisión tan radical con respecto á súa vida. Que pasa? Que sí que comparto con elas dúas pois a paisaxe urbana e humana de Nova York, non? Porque as dúas se moven no West Village, que é o barrio que me acolleu nestes últimos 20 e pico de anos, nos mesmos lugares máis ou menos nos que me movo eu. E tamén nace de moitas das preguntas que me fixen eu nestes últimos 5 anos, desde que me retirei dos escenarios, pero non é unha novela autobiográfica para nada, é simplemente que nace desas cuestións que nacen un pouco da relación entre a vida profesional e a vida persoal, especialmente nas profesións artísticas. Sí, porque a tua protagonista, Basil Cancela, de súpeto desaparece de cando estaba nun momento de fama, de popularidade, desaparece do ámbito público. Ti un pouco, pois estás contando que tamén te retiraches un pouquiño diso. Se nota moita presión. Cal é o motivo polo que leva a unha persoa que está triunfando, non? A lonxarse dos focos? Oxalá tivera unha resposta, non? Esta novela nace un pouco de que cada un de nós ten probablemente 1000 respostas diferentes a esa pregunta, non? No meu caso persoal, pois é unha cuestión de circunstancias vitais de querer cambiar de vida aos 40 anos, non? No caso delas dúas, pois elas foronme levando cara aos seus camiños vitais, non? Que son camiños inventados, pero que me axudaron a entender que hai 1000 xeitos de estar no mundo, non? É que calquera das opcións que cada un de nós escolla é unha opción aceptable sempre que ti esteas cómoda con ese camiño que decides seguir, non? Que pasa cando non estás cómoda con ese camiño? Que podes facer? Cales son as circunstancias que te axudan a entender que quizáis podes facer algo, non? Desas preguntas nace todo isto, non? Do ritmo da vida moderna, non? Que sentido ten para algúns de nós andar sempre tan rápido e quizáis para outras persoas sexa todo o contrario, non? Que sentido ten pois acoller unha vida lenta, non? Eu, pois, a nivel persoal, cando saín a vida pública eu tiña 18 anos, entón quizáis tampouco son consciente do que era unha vida, é dicir, esa foi a vida que vivín neste noso pequeno mundo, non no que nos movemos, pero bueno, esta novela era unha reflexión sobre todo iso. Bueno, o teu cambio de vida, non sei, un pouco porque segues no mundo creativo, porque cambias a música pola literatura, non? O sea, segues un pouco neste mesmo círculo. Sí, eu non desaparecín, non? É moi diferente as decisións casi radicais que toman elas que as que tomei, eu simplemente cambiei de profesión, non? E iso é algo que tamén intento, pois, reflexionar sobre iso na novela, non? De que unha persoa realmente pode ser moitas cousas á vez ao longo da súa vida, non? E que hai xente que quizáis estea cómoda nun camiño e se agarra ese camiño é unha opción tan aceptable como as persoas que deciden pois ir agarrando a diferentes camiños ao longo da súa vida profesional, non? Quizáis pois unha das cousas das que falo na novela é desa idea de que en Nova York non pode ser varias cousas á vez, non? Sen que haxa nada malo niso. E tamén esa idea pois que comenta Marieta nun dos momentos da novela, non? Que
pois oxalá todos puidéramos corrixir no futuro os erros do pasado, non? Que pasaría se tivésemos esa capacidade, pero bueno, eu simplemente cambiei, igual que antes me expresaba as miñas emocións a través da música, pois está outro xeito de expresar o que pasa pola miña cabeza, quizás máis pausado e con menos presa. Bueno, a verdade é que Cristina Pato sempre se relaciona a gaita, o piano, despois, non? Que papel xoga agora a música na tua vida? É curioso, porque igual que bueno, me retirei discretamente hai 5 anos, porque xa levaba uns anos tomando esa decisión e preparando esa decisión, e a idea era simplemente retirarme da industria e do feito de que esa fora a miña profesión. Xa levaba moitos anos tamén na docencia, a través das columnas que escribía para o de Galicia, bueno, para outros medios, estaba, pois son xa casi 10 anos, non, escribindo tamén columnas. Fun atopando pois que nesta vía tamén podía expresar esas outras cousas que estaban dentro de min, que quizáis eran menos inmediatas, pero moi necesarias para min para expresar. Polo camiño pois deixei de tocar, pero esa non era o obxectivo, non? O obxectivo era simplemente retirarme dos escenarios, pero por razóns que ainda non son capaz de entender ou de explicar, deixei de tocar, non sei cando volverei a tocar. Bueno, igual foi moito, eso que dicías que aos 18 anos comezar, igual era moi cedo e foi moita presión, non? Pois non o sei, intento non mirar atrás, non? Porque hoxe teño 44, hai xa 26 anos ou 27 anos de que pasou todo iso, non intento non mirar moito atrás, non? O que si, bueno, bonito tamén de escribir ficción é que non o faz a través de ti mesma, non? De súpeto aparecen estas dúas mulleres que me van levando polas mesmas preguntas que me fixen eu, pero con 1000 respostas posibles moi diferentes ás miñas, non? Entón, ao explorar esas respostas, pois acaba abríndose a porta a outro tipo de curiosidade que non está tan centrada no eu, no ti, no ego, sino no que pasaría, non? Se ao final decides pois gastar todos estes cartos en destruir absolutamente todo o que haxa sobre ti nos medios de comunicación, é que no fondo, é dicir, falamos dos paralelismos entre a novela e a miña vida, se cadra os hai, pero por outra banda, hoxe en día non tes por que ter unha profesión que sexa pública para ter unha vida pública, todos estamos nas redes sociais, todos dixemos cousas hai 25 anos en Facebook, que ainda non existía, pero dicir, quizás dentro de 10 anos sairá ese comentario ou esa foto que puxeches de hai 10 anos e és consciente que xa non te representa, pero está aí, é imborrable, porque realmente é imborrable. Cal é a nosa responsabilidade para con nós, non? Seguimos sendo esa mesma persoa ou aprendemos polo camiño a ser outras persoas? Outro tema importante que tamén tratas nesta novela é a soidade, non? A soidade, sobre todo dentro dunha gran cidade, a xente que monde soa nas casas. Sí, pero a soidade é algo común ás grandes cidades e ás pequenas aldeas, non podemos esquecer, bueno, a soidade en Nova York quizás sexa máis visual, non? Falo de moitos deses casos na novela, pois tanto relacionados ca xente que vive nas rúas, como ca xente que vive sola, morre soa e tardamos tempo en atopar os seus corpos nos seus apartamentos, pero a realidade é que a soidade desexada e non desexada está presente en todas as culturas e en todas as realidades, tanto grandes ou pequenas. Se cadra nunha aldea de Galicia atopamos exemplos de persoas que están a convivir cunha soidade non desexada que quizáis non son capaces de vivir con ela, non? A novela tamén vai un pouco diso, non? Do que significa aprender a convivir coa soidade, aceptala e abrazala, non? A pesar de que ás veces nos calla sin que queremos que nos calla en riba. Bueno, ao finalizar esta novela, non sei se deches punto final o que estas personaxes, o que a súa vida, o seu transcurso, o crees que podería continuar? Porque claro, como é unha fracción, unha secuencia da súa vida, non?
Non a pensei como unha novela que fora o comezo dunha saga ou de unha historia. E se cadra xa estou con unha historia completamente diferente na cabeza que non sei cando sairá, pero non, eu pensaba máis sobre isto que se lle pasa a esta muller pola cabeza entre os 40 e os 50 anos, non, que cando está centrada na novela. E pensaba niso a hora de dicir que temos unha perspectiva moi diferente entre os 40 e os 50 que entre os 20 e os 30 e os 30 e os 40, non? Estás como máis preto dun futuro máis complexo, especialmente neste tipo de profesións. Para min era máis unha reflexión interna de unha muller que está a vivir pois esa mediana idade dun xeito pois similar ao de moitas outras mulleres. Onde moitas nos podemos sentir identificadas, non? Ese momento de cambio ou de crise. Sí, e que cada unha de nós pois probablemente terá unha resposta diferente a todas estas preguntas que se fan entre as dúas, non? E que a relación coa súa profesión ou coa súa vida, coas súas circunstancias, non? O que sí que é verdade que están incómodas nas circunstancias nas que están, teñen dúas opcións, facer algo con esa incomodidade ou deixala pasar e seguir cara adiante, non? Un chamamento para elas, que dea un cambio. Bueno, terás que ler a novela ou terán que ler a novela para ver se hai un cambio ou non o hai, pero bueno, a nivel persoal foi moi gratificante, non, seguilas nesa vida de ficción que comparten moito comigo e que me deu tamén para recrear pois moitas das realidades coas que convivo en West Village de Nova York. Moi ben, pois nada, Crisita, moitísimas grazas por ternos acompañado e seguiremos pendente desta nova faceta. Pois moitísimas gracias a vos por acollerme.